¡Os jardín de Orenses! No comezo dos tempos, Odín, mas os seus irmáns repartiron o mundo en 9 zonas diferentes, situadas ao longo dunha fermosa árbore. O Asgard é o mundo onde o deus Odín ten a súa morada e vive acompañado dos deuses Aesir. O reino dos deuses da paz, nel viven os deuses Vanir. A terra dos elfos da luz, nela viven uns fermosos seres con orellas puntiagudas. A terra dos homens, nela temos o noso fogar, os humanos que descendemos de Ask e Ender. A terra dos xigantes, nela situaron aos xigantes, prisioneros e illados por bosques de ferro e anchos ríos, que non podían ser cruzados. A terra dos enanos, nela viven uns seres diminutos que fabrican extraordinarios inventos para os deuses. O mundo tenebroso do xeo e as brumas, onde habita o dragón Nihot, que roe as raíces da árbore. O mundo do lume, onde habita o xigante Sul, que vingarán aos deuses na batalla final. E por último, abaixo de todo está Hel, na terra dos mortos que non mereceron a eternidade xunto aos deuses.